Pleno movido no seu comezo desta mañá en Pontevedra, os veciños da plataforma do rural estiveron presentes no primeiro punto da orde do día, onde se solicitaba unha mellora da seguranza viaria da PO 223 por parte do goberno local, por parte do BNG. E, en definitiva, trasladando a todo este espazo artellado alrededor da PO 223 o modelo Pontevedra, e para iso pedimos o apoio de toda a corporación. Unha postura que apoiaron dende as filas socialistas, pero con algún que outro pero. Porque aínda tendo razón, aínda estando de acordo co fondo da cuestión, isto debe tratarse de outro xeito e non nunha moción no pleno. Por lo tanto, eu, con todo o cariño e con todo o respeto, lle pido que espabile un pouco, señor alcalde. Moitas gracias. Unha moción que criticaron duramente dende o Grupo En Marea e o Partido Popular. Creen dende estes partidos que Pontevedra e o rural pontevedrés ten demandas máis importantes que esta, pero pese a isto se abstiveron na votación. O gran debate deste mandato está sendo este do calmado de tráfico que lle serve para encirrar o conflito, seguir polarizando a axenda, distraendo de temas nos que realmente o balance do goberno da súa xestión está sendo cativo. E fíase todo aos redutores de velocidade. Eu quero dicir que se reúna cos veciños, que deixe de ser un cobarde, vostede e o seu grupo se reúna cos veciños de a cara e non se esconda coa típica moción de oposición do bloqueira que fan en todos os municipios. Nada máis e moitas gracias. E dende Ciudadanos votaron en contra desta iniciativa do Bloque Nacionalista Galego ao considerar que hai outras maneiras de garantir a seguridade a maiores que os lombos. Itinerarios peatonales alternativos acondicionados, ampliación y construcción de aceras, instalación de pasarelas peatonales, semaforización. Hay otras maneras, hay otras formas de alcanzar la seguridad y, sobre todo, hay otras necesidades en el rural y sobre ellas también deberían de trabajar. Un pleno onde os veciños do rural amosaron as súas queixas, algo que incomodou un pouco ao alcalde. Bueno, mira, por favor, señores da policía, diganlle a estes señores que ou se calan e se non se calan, se terán que marchar, vale? No, pero ese que avisei 3 veces, vale? Pero non, se non é un problema de que vos vallades, é un problema de que tendes que escoitar, se non podedes estar interrumpindo, hombre. Finalmente os veciños marcharon por decisión propia e non fixo falta que os votase a policía local. Esta proposición saiu adiante cos votos a favor do BNG e do PSOE.